Queres ser a do Dígocho eu? Estás farto de ver como visitamos escolas e esa escola nunca é a túa? Tes moitas ganas de que nos coñezamos en persoa? Pois atende ben e apunta. Abrimos o prazo para a terceira edición dos premios Dígocho eu! Como pasa o tempo, é unha cousa. En fin, que moitos de vós sempre me pedides que vai ao voso cole ou instituto. Eu sempre digo que se por min fose, collón a furgoneta e non deixaba un centro sin visitar. Sería o Dígocho Tour. Pero iso non pode ser, e por iso escollemos a que coles ir a través deste maravilloso concurso. Entón, o que tedes que facer é pensar nunha idea, só unha idea, para facer un vídeo do Dígocho eu. Nós escolleremos as que máis nos gusten e porémolas en práctica cando vos visitemos, pero diso xa nos encargamos nós. Así que pensade a idea, falade cun profe e consultade as bases na nosa páxina web. Estes son os premios, tanto para a categoría de primaria como para a de secundaria. O prazo remata o 31 de outubro. Así que animádevos e moita sorte! Chao!